Boas tardes, galegos, galegas e xente del mundo. Iba para casa e tuve que parar aquí na caseta porque levei unha alegría. Nin eu creo, mira para aquí como está isto. Mira para aquí. Mira para aquí. Dixen 3 días mañado, 22, 23, 24, 25, xe 25, mira para aquí. Como está isto. Impecable, impecable. Vamos a dar as gracias porque tamén non se pode ser malo. Hai que dar as gracias ao alcalde que mandou limpiar, vedes? O tipo mandou limpiar. Pero para evitar isto, cada semana que vengo da basura, que a basura tiene as 2 veces a semana, cando os que recollen a basura miran que hai porquería no chan, xa sei que non o poden botar no camión de basura, pero que notifiquen no concello e que veña o camión que hai buscar a porquería, mentre non tomen medidas que a xente non bote a porquería. E así estamos, non está a xente protestando, non pode botar 3 meses sin recoller, hasta que alguén protesta. Digo eu, un comentario, que deixo aí, pero vole, 3 días cheo mallado, pero iso podemos evitar, cando vengo da basura a recoller a basura, que ven 2 veces a semana, se hai porquería que non a pode recoller o camión de basura, que é verdade que non a pode recoller, que é madeira, da igual, vale, pero mandan un camión do concello como fixeron agora e recollen todo. E así a xente non protesta, mentre non tomen medidas. Veña, muchas gracias, señor alcalde, e buen trabajo. La ley y la orden.